Onde estás? Que hai que facer os trucos. Ai, que faz aí, muller? Xa marcharon? Marchou quen? Ai, Dios mío, que leva un cacho arriba que me tuleaban. Que me decían que non sei que, do fai rir, do bicarbonato, que hai contrabando de bicarbonato. Eu que sei. Ti estás metida en cousas moi extrañas, Ai, sí, home, era o que faltaba ahora. Anda! Mira! Esta pulseira... Esta pulseira que fai aquí? Rompeche la caixa. É unha cousa fácil, así, pim, pam. Abre a caixa. Veña, volvamos a empezar. Anda! Mira! Esta pulseira que fai aquí, que está sucia, hai na que limpar. Truco! Venga, que necesitamos? Papel alumínico, para non variar o bicarbonato. E xa está. Vale. Poñemos a pulsera, botámoslle 2 culleradas ou cubrir a pulsera. E auga quente. Que cantamos no baño. Chuf, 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 chuf. Canto tempo repousar? 2 minutos. Ver xa se ve, A ver como quedou. A ver. Mira, esta brilla, Quedou limpiña, Veña, Que? Para que rompes. que imos facer? Vamos a clarear a madeira esta. Que necesitamos? Auga quente e auga oxigenada. Podemos facémolo nunha pota. Pois nunha pota ao lume. Montaxe, poñédenos por aquí uns jueguitos para que a xente entenda que isto teria que estar o lume. Claro, isto pode... Nunha lareira, non. Lareira. Nunha lareira. La. Limpiaba el agua del río. Pum. A ollo sempre, xa sabedes. Canto tempo así? Na casa deixámoslo ferver como 15 minutos ou así. Mira, ves como sale a espumiña, vai salindo pouco a pouco. Isto si ten a ferver na pota. Así dá justo, eh? Na verdad, Pois se foi coser e cantar. Hoxe Vale, rápida. vale, que me poño moi nerviosa. Bueno, muller, bueno. Bueno. Ai. Xa empezamos. A mancha de café lo vai xa o mantel. Vou buscar algo para limpalo. Vou facer un truco. Dios, unha estrella televisiva. Ahora volvo co truco. Párame que marcho para lá. Que necesitamos? Unha auga con gas. Collemos un cachiño de papel. Secamos o excedente este que deixaches aí todo. E acollemos a auga con gas. Fago o efecto porque xa tiñamos aberta. Botamos unha pouca. E ahora deixámoslo actuar, deixámoslo secar e xa estaría. Uns minutos, metedelle outro cronómetro. Bueno, ahora vamos a dar co secador para que seque, para que nos vexan, non? Porque... Que lle poño o secador? Bueno, tivemos un pequeno accidente. Mira, sabes que este é o traballo máis alegre do mundo, verdad? Cal? Este. Porque barriendo. Aquí estaba mancha. Muy bien, Cris. Ahora sí. Ah, espera. Feliz cumpleaños. Ay, gracias. Chao. Hala, chao. Opala. Parece que ainda nos manchamos outra vez. Eso que non lo poñan, No vuelvas a aparecer los planos. Perdón, pues é que... Perdona outra vez, coño.